Suben os prezos do peixe nas prazas de abastos debido ao incremento nas lonxas. Tamén a sequía provoca que haxa escasez nalgúns produtos, como as favas no sector agrícola. A inflación está a ter efectos en todos os sectores, e o que afecta ao peixe non é unha excepción. Así, a subida dos prezos nas lonxas provoca que nas prazas de abastos tamén se leve a cabo un incremento dos prezos, como sinalan no mercado municipal de Ribeira. Subeu bastante o precio en todo, en general, sobre todo no marisco. No marisco sí que, sobre todo a semana pasada na cigala, subeu de 35 euros que estaba máis ou menos a 40. Pero de momento o resto do peixe mantense, sobre todo o fin de semana cando máis sube, obviamente. Claro, canto máis, sí, efectivamente, canto máis caro se vende aquí é porque se nos vende a nós máis caro, senón non se lle gana moito. Así mesmo sinalan que existe unha gran variedade de produtos onde os prezos son tamén moi alternativos. A lubina a 22 euros, que suele manterse entre 22 e 24 euros, o sargo a 14 euros, colas de rape a 18, gallos a 10, navalla a 17, berberecho a 12, a mexa japónica a 20 euros, chopo a 14, salmón é bonito, solemos ter sempre tamén sobre 15, 14 euros os dous, e a xoba de rancho que é a que queda a 12 euros. Desde o sector sinalan que no verán os turistas son os que manteñen as ventas, en a que tamén apostan por produtos máis baratos. Os turistas son os que máis compran, porque a xente de aquí está acostumbrada aos precios que se manteñen durante todo o ano, e claro, ora é máis elevado o precio e cómprase menos. Pero sí que se nota menos ventas que outros anos. O que máis se suele vender é mejillón, o gallo ou o rapante, a xouba e o xural. Os clientes tamén opinan e notan un incremento dos prezos dos peixes. Non só no pescado, é en todo canto hai. É o mariñeiro que menos se aproveita disso, precisamente. Agora viña mirar por os chinchos. A ver, na casa sí comemos máis merluza, pero porque non la dan, a verdad. Que é unha das que en eso son privilegiadas. Chinchos aquí no, hai nos sitios, pero moi caro, a 8 euros e nos podo 3. Hai que comer o que se poda. Porque agora comes máis ovos, porque o peixe está polas nubes. Sí. Desde o sector das hortalizas, legumes e froita, sinalan que está a ser un gran verán, con moitas ventas, aínda que tamén tiveron que subir os prezos. Sí. Pois o mes de agosto está sendo boísimo, a verdade é que hai moitísimo turista, a xente daqui tamén moi ben, pero notase que hai moito ambiente no pobo, sí. Sí, a verdade é que os prezos subiron, sobre todo pola sequía que hai este ano, que o produto daqui non é tan abundante como outros anos, claro, sube o prezo, máis demanda, menos produto, ten que subir. A verdade é que seguen mercando en grandes cantidades, non estamos notando unha baixada de ventas, A ver, a subida tampouco é moi importante, nun quilo non se nota moito, me refiero. Si que subeu, pero non é algo alarmante por ahora. Así mesmo, a sequía tamén fixo estragos no sector, e polo de agora, a fava non hai, aínda que outros produtos son moi demandados. Máis demandados, temos a Claudia Reina, que estaría nos 6 euros agora mesmo, xudía amarela, que se vende moito, que a xente que non é daqui lle gusta porque na encontran noutros sitios, só a encontran aquí en Galicia e véndese moi ben. A nectarina, a 3 euros, me refiero, están, a ver, son máis caros co ano pasado, pero co que levamos de ano non hai moita diferencia de subida. Hai cousas que non hai, por exemplo, favas, agora mesmo sería época e non estamos tendo porque a xente non logrou, ou non haber agua, non poden regar, está sendo complicado. Menos tomate, menos patata, nisso vese moito.